Pois imos ver como marcha Pepa do Atrápame. Pode marchar pola porta grande, levando o bote. E quen sabe se o que hoxe vai facer Pepa o podes facer ti, que estás na casa. Pois o que tens que facer é chamarnos. Temos aí un teléfono, manda un mensaxe, chama, é o 618-388-087. E así podes vir aquí, botas un día conosco, feliz e contento. E quen sabe se acabarás tan alto como está Pepa agora mesmo. Ti pensabas antes de vir que ibas a ter unha nova opción de levar o bote hasta 3? Non. Con unha ou dúas contaba, con 3 non. Pois a ver se a terceira vai a vencida, porque hoxe temos no bote 11.900 euros. Aí están. Unha boa cifra que dá para moita reforma ali en Curtis, para que Pepa saia facendo a man, pouquiño e pouco, ou como ela queira, pero para iso hai que acertar 5 preguntas sobre 5 temas. Hoxe xogamos con pobo, coche, o Xapón, teatro e xornal. Unha pregunta por categoría, 60 segundos por diante e 11.900 euros que poden ser teus. Pepa, preparada? Veña. Pois moita sorte. E tempo. Pobo, locución latina que fai referencia á voz ou opinión do pobo. Paso. Non é correcto. Coche, marca e modelo do coche que está considerado como o primeiro superdeportivo moderno. Paso. Non é correcto. O Xapón, título do emperador do Xapón. Paso. Paramos o tempo. Paramos o tempo. Mira, teño unha boa nova, Pepa. Só pasaron 16 segundos. Vale. E xa sabemos 3 categorías nas que temos que pensar. A de coche, por exemplo, buscamos marca e modelo do que se considera o primeiro superdeportivo da historia. A locución latina que buscamos nesa primeira categoría de pobo é a que fai referencia á voz ou opinión do pobo. Hai unha locución latina que se refire a esa opinión do pobo. E agora o que vou facer é dicirche se a resposta que deches de Xapón, que pasaches, vai ser incorrecta. Recorda que nos queda teatro e xornal. 44 segundos por diante. Imos? Vale. Pois veña, moita sorte. E tempo, non é correcto. Teatro, que nome de orixe valleinclanesca reciben os premios das artes escénicas creados pola SGAI en 1998? Paso. Non é correcto. Xornal, que xornal deportivo se publica en Valencia dende 1993? Marca. Paramos o tempo. Paramos o tempo. Buscamos agora un xornal deportivo valenciano. Dende o ano 93 se está publicando. E ese nome dos premios que teñen que ver ca SGAI, que se empezaron a dar no ano 98, e que teñen que ver con Valleinclán. Premios da SGAI teñen que ver con Valleinclán, ano 98, e que o reciben os que traballan nas artes escénicas. Temos ainda moito por facer, pero logo, cando empecen os acertos, igual veñen todos de golpe. 28 segundos por diante, Pepa. Sorte, seguimos, vale? E tempo, non é correcto. Pobo, locución latina. Vox Populi. É correcto. Ferrari Testarossa. Coche, non é correcto. O Xapón, título do emperador do... Non é correcto. Teatro, que nome de orixe valleinclanesca reciben os premios das artes escénicas creados... Paso. Non é correcto. Xornal, que xornal deportivo se publica en Valencia dentro do ano... Non é correcto. Coche, marca e modelo do coche que está considerado como o primeiro superdeportivo moderno... Non teño ni idea. Non nos saiu ata aquí. Tempo. E aplauso para Pepa. Imos repasar as opcións que che quedaron. O Lamborghini Miura, que tiña un motor central V12, coche do ano 72, foi considerado como o primeiro superdeportivo moderno. Mikado é o título do emperador do Xapón. Os premios Max, esa orixe valleinclanesca por o protagonista de Luces de Bohemia, de Max Estrella, era o que nos referíamos na categoría de teatro, e o xornal deportivo Superdeporte era o que leva publicándose en Valencia dende o ano 93. Inda así, ese acerto ten premio Cartiños Quirán con Pepa, 100 euriños para ela, por suposto, que nos dé para unos parafusos, polo menos, que nos dé para algo. Gratiñas por vir, moi amable, e grazas aos de casa. No próximo Atrápame, máis cartos, 12.200 euros en xogo. Como sempre, aquí agardamos por vos. Vemos. Ata a festa!